8 anos despois da súa construción, a pousada de Ribadumia está preto de ser unha realidade. O proxecto, que comezou no 2009, non rematou a súa edificación ata o ano 2013. A pesar do remate das obras, as numerosas irregularidades impediron que o establecemento comezase a funcionar. A empresa adxudicataria, con toda a razón, negábase a recepcionar a pousada porque tiña múltiples deficiencias. Bueno, tanto é así que as irregularidades da súa xestión hasta foron estudiadas pola OLAF, pola Oficina Europea de Loita contra o Fraude, en abril de 2014. Imagínense vostedes. Tiña un presuposto inicial de 1,5 millóns, que logo ascendeu a 3,5, pero que finalmente supera os 5 millóns de euros. A Deputación de Carmela Silva tivo que facer fronte a todos estes problemas para que a pousada poida comezar coa súa actividade. A día de hoxe, aínda quedan deficiencias que arranxar no edificio e o ente provincial sacou a licitación a súa reforma. Por un importe de 146.000 euros, que está xa en licitación, remata a licitación o 23 de este mes de xaneiro. Unha vez realizada a adxudicación, o prazo de execución é de 2 meses. Unha vez que este adxudicadas, hai en torno a un prazo de 2 meses para a realización. Como eu sempre quero ser moi comedida coas datas, non? Pois poderíamos estar falando de que probablemente a mediados de febreiro poderían estar adxudicadas e poderían comenzar, polo tanto, a mediados de abril, finales de abril, poderían estar rematadas. Pero como nunca se sabe, eu prefiro falar do primeiro semestre para que sí que cumpramos, non? A presidenta pediu responsabilidades por todas as irregularidades que asegura cometeu o anterior goberno da Deputación. Tamén agradeceu ao Concello de Ribadumia por todo o traballo realizado para que o funcionamento da posada estea próximo a ser unha realidade. Segundo Carmela Silva, as 4 pousadas da Deputación estarán abertas este verán.